Entón, hoxe está con nós aquí o Grupo Rúa. Algúns de vos xa coñecedes, pois xa teñen estado por aí de xira noutros sitios, e sobre todo coñeceredes individualmente algún dos seus componentes, pois xa teñen estado aquí tamén en diferentes ocasións en diferentes estados. Eles veñen de Escocia e de Nova Zelanda, donde tamén tocan e fan vida e comen como a pilquibres, non? Non sei, estamos preparados? Ya, ok. Entón, bueno, vou presentar aquí os rapaces estes. Son Chick Macaulay a guitarra, Simon Bradley chamase Simon Bradley, pero rebautizámoslo como Simon Kilduff, porque onde sabíamos o segundo apelido, miramos un libro, gustounos Kilduff e puxemos o Kilduff. Simon Kilduff, Jimmy Young, Jimmy Young, Danny Steinway.